Ocorre algo. Oia, Capitán Haddock. ¡Ah! ¡Socorro! ¡O señor Sacarín! ¡Mataron o señor Sacarín! ¡Ah! Primeiro piso. Necesitan axuda. Tanto gusto. Díganos, tenente, que puñal é este? Curioso e fascinante. Ai, Xesús, vin unha fantasma. Oh, tranquilo, Tintín, ten fe. Sí, meu pai. Tintín, Milú! Veña, corre! Ui, ¡Ay, cuidado, Milú! ¡Vaya molladura! ¡Ay! ¡Uy! Veña, vamos! É todo pola culpa dese veleno que volve tolo aún. Meu pobre filliño, Didi, Didi. É por Didi que venturosamente recuperou a razón. Axiña chegamos, non te preocupes, mamá. Pero que fai? A miña protesta máis enérxica. Está vostede nun erro. Ai, non vou esquecer isto así como así. Aquí está. De acordo, é o último. Veña, xa podemos marchar. Todo foi segundo planeamos, patrón. Levanta os brazos. E alora? Están tolos, como se poñen no medio da estrada? Va bene, monten no coche, están cómodos. Va bene. Oh, mamma mia, i conduttori italiani sono i migliori del mondo. Mirade aí. O coche foi un placer. Tintín, que non me equivoco, verdade? Oh, veume felicitar, que amable, que adulador. E vexo que trouxo ese pescador, o señor. É un placer. Pasen ao meu camerino, non podo deixar os meus admiradores no corredor. Sí, é aquí. Pobre home, que desgracia, era tan atento. É vostede da familia? Pois claro que sí, voullo amosar. Veña comigo. Era un home notable, e que talento. Pero non podo ir máis rápido. Acabamos de quedar sen gasolina. Desgraciado, non bebas. É porque non, está ben bo. Non, Milú, non o fagas. Lisca, e deixenos en paz. Veña, saboreao, verás que ben che senta. ¡Alcázar! Xa era hora de que apareceras. Onde te fuches lucir desta vez? Prometíchesme un palacio en Tapiocápolis. E todo o que o señor me pode ofrecer é unha noxenta cabana chea de cochinillas e cascudas. Eses tipos de aí son amigos teus. Ben, moi ben. Prepáralles unha cabana. Estás aí. Tes todo o que fai falta. O Espidol Star sae baña cara que me... Non te preocupes. Saian dai, non teñen escapatoria. Non pasa nada. Todo vai ben, só era un can. Escoítenme ben, creo que me localizaron. Teño medo de que me rouben certos documentos secretos. Pódenme facer o favor de guardarmos. Señor, un xinete acaba de traer esta carta. Gracias, Alteza. Pois ben, señor, nestes momentos hai 300 xinetes preparados para sair. Non vos atormentedes, señor. Delles orde aos nosos homes de que sigan o seu rastro. Habémoslle traer o seu fillo, aínda que teñamos que perseguir ese boitre desplumado de Babeler ata a fin do mundo. Xefe! É vostede, xefe. Xefe, é vostede. Non hai ninguén. Que curioso. Con moito gusto, Marqués. Baila vostede moi ben, Marqués. Pois claro, como non, Marqués. Alí, señor, náufragos. Son 3 e máis un cadeliño. Poñerei rumbo cara a eles. Pero, a orde. Podería subir á ponte, señor. Señor Marqués, o cruceiro Os Ángeles exíxenos que paremos. Marqués, onde anda metido? É divino, é emocionante. Que contenta estou. Sempre me fixo ilusión ver uns auténticos náufragos de cerca. Xa era hora, que pasa? Levo 2 horas intentando localizalos. Ben, agardarávos un barco no lugar habitual da Meca. Entregaredes ali o stock de coque.